Bos días a todos e a todas. Como ben sabedes, son moi tristes as novas que nos chegan últimamente a través dos medios de comunicación. Bombardeos, explosións, cidades destruídas, persoas obrigadas a fuxir do seu fogar, mortes inocentes, nunha palabra, guerra. O conflito de Ucraína que estamos vivindo nestes momentos tan de preto entristecenos e preocupanos. E tamén nos entristece e nos preocupa o que ocorre en Siria, Afganistán, Burundi, Yemen e outros moitos países do mundo que están hoxe en guerra, lugares nos que se está aniquilando a vida e os sonhos de moitísimas persoas. Nós non queremos vivir nun mundo así, non queremos un mundo en guerra. Por este motivo, reunímonos hoxe aquí toda a comunidade educativa do Colexio Revoltas e da Escola Neano, alumnado, profesorado, persoal docente e representantes da AMPA e do Concello. Cada curso, dende infantil ata cuarto de ESO, reclamará a paz para un país en conflito e lerá o seu manifesto en contra da violencia. Este acto é o noso pequeno grande área para construir un mundo no que nos gustaría vivir e para berrar ben forte desde Caben Bergantiños, non a guerra. Teño paz, paz, paz nos meus dedos. Queremos paz para Ucrania. Queremos vivir sin medo. Nenos e nenas, arreglamos as nosas diferencias para tenos que desear, que vos non sabedes estar sin armas. Paz para Colombia. Na aula de 5 anos non queremos fronteiras, gústanos ser amigos e creemos na paz e na igualdade. Todos tivésemos a mesma mirada, as guerras terminarían e todos teríamos as mesmas posibilidades de cumplir o soño. As bombas serían abrazos e só escutaríamos risas. Por un mundo máis sensible e mellor. Paz para Somalia. A paz empeza con un bo sorriso. E os nenos e nenas de primeiro queremos paz no cole no mundo. Gesto pola paz. Os nenos, as nenas de segundo representamos Afganistán. Os nenos, as nenas, os mestres e as mesas, cos libros podemos cambiar o mundo. Moitos rapaces, e sobre todo rapazas, non poden ir ao cole nos países pobres ou nos que están en guerra. Nos temos a mellor arma para eles. Seremos moitos, sabemos convivir con todos e chegará a paz. Pedimos paz para Nicaragua. A Nicaragua queremos axudar para a paz poder acadar. Pedimos paz para Palestina. A educación é a arma que pode mellorar o mundo. É-nos difícil imaginar, agora que acabamos de xogar cos compañeiros durante o recreo, que noutros lugares non moi afastados daqui, os nenos e nenas están recluídos nalgún refuxio, debuxando tanques de guerra, lonxe das súas familias ou con peores consecuencias. Nenos e nenas as que lle quitaron os seus dereitos humanos. Se algo nos ensinou esta pandemia é que o que ocorre nunha parte do planeta acaba afectando ao resto do mundo. Ao igual que sucede coas guerras. As guerras son fracaso de todos e todas. Queremos un presente e un futuro sen fronteiras, sen odios e con gobernantes que nos protexan. Todos podemos contribuir a facer un mundo mellor e a educación e o medio que temos para conseguilo. Paz para Yemen. Señores da guerra, deixen os nenos e nenas ter un futuro. Ademais da Declaración Universal dos Dereitos Humanos do ano 1948, existe a Declaración de Protección de Nenos e Mulleres en Situación de Emerxencia e Conflicto Armado, que foi adoptado polas Nacións Unidas en 1974. No seu punto número 1, proclamábase que quedan prohibidos os ataques e bombardeos contra a poboación civil
que provocan sufrimento indecible, sobre todo para as mulleres e os nenos, que constitúen o sector máis vulnerable da poboación. No punto número 2, sinala que o emprego de armas químicas e bacteriolóxicas no curso de operacións militares constitúe unha das violacións máis graves do Protocolo de Xenebra de 1925, dos Convenios de Xenebra de 1949 e dos principios do dereito internacional e serán condenados severamente. No punto número 4 explica que os estados que participan en conflitos armados e operacións militares en territorios estranxeiros despregarán todos os esforzos necesarios para salvar as mulleres e os nenos dos estragos da guerra, e que ningún neno ou nena será privado de aloxamento, comida, asistencia médica ou outros dereitos irrenunciables, de acordo co establecido na Declaración do Pacto Universal de Dereitos Humanos. Vemos que moitos destes dereitos non se respectan. Os nenos e nenas pregamos que se fagan cumprir de xeito efectivo. Lembremos que non hai ningunha causa que mereza maior prioridade que a protección e desenvolvemento de nenos e nenas, de quen depende a supervivencia, estabilidade, o progreso de todas as nacións e, de feito, a civilización humana. Temos dereito a un futuro! Pedimos paz para Malí. Paz, unha palabra que nos cambia. Nós, os nenos e nenas de quinto, xunto con toda a comunidade educativa que forma o CPI ás revoltas, queremos expresar que estamos aquí para construir a paz. E se alguén ten que dar un paso para comezar, ese somos nós. Paz é unha palabra que pode cambiar o mundo, pero se todos nos poñemos de acordo. Cando resolvemos un conflicto falando sen violencia, estamos propiciando que haxe máis paz. Cando non deixamos a ninguén de lado, se xogamos todos xuntos, se somos máis empáticos, haberá máis paz. Cando vexamos persoas sen ver inimigos, nin defectos, senón compañeiros cos que compartimos o mundo. A guerra só causa danos, enfermidades, dor, mortes. É moi triste ver como a xente sufre, que caian bombas, que os homes teñan que converterse en soldados para protexer o país. Por iso, se todos axudamos, a paz presentarase a miúdo no teu fogar, no teu colexio, no traballo e, finalmente, no mundo enteiro. Pedimos paz para o Congo. Construamos máis pontes a menos muros. As pontes xungen e os muros separan. A guerra non arregla nada, morre xente inocente. Anciáns que non poden descansar en paz no seu fogar, nenos que quedan orfos, pais que quedan sen fillos, destruen casas, edificios, monumentos, igrexas, animais desorientados e xente que ten que deixar o seu fogar. Todo por culpa da guerra. O mundo xa ten problemas dabondo para ter máis. Estámonos destruindo a nós mesmos. Abride os ollos e mirade o sufrimento que causa unha guerra. Paga a pena. As persoas fan moitas guerras entre elas mesmas. Sin embargo, establecen poucas alianzas entre sí. Se isto fora o contrario, o mundo sería un lugar moito mellor. Pero hai persoas que non son conscientes das consecuencias negativas dos seus actos e non se queren dar conta do bonito que ter paz entre nós. Por iso eu digo, abaixo a guerra, arriba a paz. There never was a good war or a bad peace. Nothing will end war unless the people themselves refuse to go to war. No more war. War never again. Peace is peace, which must guide the destinies of people and of all mankind. The more money you spend on guns, the less money you spend on people. More weapons, less happiness. More guns, more misery. Stop existing and start living. Pedimos paz para Sudán del Sur. Cando o poder do amor supera o amor polo poder, o mundo coñecerá a paz. Paz para el Sáhara. Salam. Pedimos paz para Cuba e a túa liberdade termina onde empieza a miña. Os teus dereitos terminan onde pesan os meus. A paz e a alegría dancha vida. Coa guerra, todo o mundo sae perdendo, polo que non é a solución. A solución encontrase no diálogo. Para que loitar se podemos dialogar. A paz é a fronteira entre estar vivo e vivir. As guerras non resolven nada.
Frealle os pés ás guerras. Pedimos a paz para Niamar. Porque rechazamos calquera acción e comportamento bélico e abuso de poder verbal e físico que limitan os dereitos e as liberdades dun país. Porque as guerras só xeran mortes, miseria e odio, que sufren os povos, as familias e os nenos. Odio e miseria que recordarán durante varias xeracións. Condenamos todas as guerras. Como diría Saramago, xa é hora de que as razóns da forza deixen de prevalecer sobre as forzas da razón. Pedimos a paz para Burundi. Na guerra non hai gañadores, só vítimas. Estamos en contra da guerra, preferimos a paz. A única finalidade da guerra é danar. Os poderosos mandan xente sen culpa a loitar, e eles están tranquilos e protegidos mentres destrozan a humanidade. Deixan a xente sen recursos, deixan a xente sen fogar, co seu corazón frío e sen arrepentirse da súa maldade. Pedimos a paz para Irak, xa que a guerra non iguala a liberdade. Sodes capaces de percibir a pobreza cultural na que nos está sometendo unha guerra evitable? Unha guerra sen sentido na que morren rapaces e xente que non se coñece nin se detesta, a causa de vellos que se coñecen e se detestan, pero non se matan. Isto é a principal causa desta guerra sen sentido, que oprime o dereito de moitas persoas á liberdade incondicional. E volvo a preguntar, é isto normal? Non. É isto nocivo? Moito. Por iso, desde este centro pedimos concienciación para estar alerta e para sumarnos á protesta en contra deste conflicto bélico. Iso sí, non pregamos esquecemento, xa que a historia repítese a causa disto. Por iso, dende a clase terceiro ESO A e o CPI a revoltas, lanzamos ao aire a todo pulmón un forte non á guerra. Pedimos a paz para Mozambique. A provincia de Cabo Delgado, rica en gas e petróleo no norte de Mozambique, padece desde finais de 2017 un conflito armado protagonizado por unha organización armada de carácter yihadista que fixo a súa primeira aparición en outubro dese ano co ataque a 3 postos policiais no distrito de Mocimboa de Praia. Desde ese momento, Cabo Delgado foi o epicentro dun aumento na actividade violenta no país. Moitas nenas e mulleres foron raptadas por yihadistas e forzadas a casarse ou exercer a prostitución. Este conflicto leva causado decenas de miles de mortos e case 1 millón de desplazados, provocando grandes abusos de dereitos e un severo impacto na poboación civil, especialmente nos nenos e nenas que supoñen case a mitad da poboación desplazada. Yihadistas, acábanse! Think about the generations and say we want to make it a better place for our children. And our children's children, so that day is a better place for them. And think if they can make it a better place. Mientras tanto, tierra y cel, mudamos fronteras por